Preto de 10 millóns de portugueses poderán votar nas eleccións legislativas do 18 de maio. As terceiras desde 2022. O último goberno en minoría do conservador Luís Montenegro non durou nin un ano. Un escándalo relacionado cunha empresa vinculada a el, investigada por posibles conflitos de intereses, levouno por diante. Para evitar responder ante unha comisión de investigación parlamentaria, Montenegro someteuse a unha cuestión de confianza que perdeu. O resultado, novos comicios. 14 meses despois, Luís Montenegro volve ser o candidato do Partido Socialdemócrata. E enriba da mesa está a posibilidade de que Portugal non consiga sair do bucle de inestabilidade parlamentaria que o trouxo ata aquí. Estas eleições não vão levar a uma maioria absoluta de um partido, acreditar nas sondagens. Sendo certo que é possível que ainda haja alterações no voto e há muitos indecisos, apesar de tudo, mas as sondagens não indicam muito movimento. As enquisas son favorables á coalición Alianza Democrática liderada por Montenegro, pero con pouca diferenza sobre o Partido Socialista de Pedro Nuno Santos. Ambos partidos están lonxe de alcanzar a maioría, pero tamén de pactar entre eles ou cos seus respectivos extremos. Á dereita de Montenegro avanza Chega, unha formación ultra que se sitúa nas enquisas como a terceira forza política no Parlamento e coa que, ata o momento, ningún partido accedeu a pactar. Sabemos que o Chega é um partido que tem crescido muito na base do ataque aos políticos tradicionais e à corrupção na política, e se nós temos um primeiro-ministro que está envolto num caso de alegada, não é corrupção, mas são questões de ética, o Chega pode navegar, surfar essa onda. Pase o que pase, Portugal seguirá sendo difícil de gobernar. Os expertos din que o país afronta o peor período de inestabilidade política desde a Revolución dos Caraveis de 1974. A fragmentación do Parlamento durante anos impediu implementar medidas de calado e os portugueses chegan a estes comicios nun clima de grande desafección política. E brincam com os portugueses. E os portugueses adormeceram e agora estão a acreditar em novos salvadores. Mas um grito de revolta das pessoas, pá. As pessoas estão revoltadas. Estão revoltadas porque isto não pode continuar. Eu não acho nada, porque eu não vou votar, porque não acredito nos políticos atuais. Desde 2019, en Portugal ningún goberno logrou manter o poder toda a legislatura. O presidente da República, Luís Rebelo de Sousa, bate un récord difícil de igualar en Europa: 3 disolucións do Parlamento nun mandato presidencial.